Tal e como estaba previsto, despois do aprazamento de onte, José Enrique Abuín, o Chicle, compareceu esta mañá por videoconferencia dende a prisión de Mansilla das Mulas, en León, onde cumpre condena de prisión permanente revisable polo asesinato de Diana Kerr. A xuiza, titular do xulgado de instrucción número 2 de Noia, decretou o seu procesamento ao entender que existían indicios suficientes como para abrir dilixencias contra él pola presunta agresión sexual contra a súa cuñada, no ano 2005, cando esta aínda era menor de idade. Segundo informaron fontes xudiciais, o acusado prestou declaración de xeito breve, nun acto que se desenvolveu con total normalidade e do que polo de agora nada transcendeu. O Chicle enfróntase a un delito de agresión sexual coas agravantes de uso de arma branca e de prevalecemento ou abuso de superioridade, pois a víctima era a súa cuñada e menor de idade. No auto xudicial ditado no seu día descartouse tamén a prescrición dos feitos e requiriuse ademais ao procesado o depósito duns 10.000 euros en concepto de fianza.